Que rayos é iso? Oh, meu Deus! Rayos! Que iso? As fabas de Lourenzá. E a tarta de Mondoñedo. Os nosos grelos de Abadín. E a cachucha do porquiño galego. As rosquiñas do San Andrés. E o marisco das nosas costas, as costas galegas. Cada un destes gritos teñen un porqué. Con razón ou sen razón, pero teñen un porqué. Porque o corazón ten motivos que a razón non entende. Polas praias galegas! Polas ameixas de Carril! Polo pan de Carral! Polo lacón con grelo! A rampa das bestas! Polos pementos de Padrón! Polas illas Cíes! Polo caldo da Piñamoa! Por 1000 anos máis, vivindo como galegos! A control, preparados para despegar. Todos a bordo. 12, 11, 10, 9, 8, ignition sequence started. 6, 5, 4, 3. Aquí el vuelo 209. Tenemos problemas.
nosos pais, pola nosa terra. Saquemos o supergalego que levamos dentro e vivamos como nenos.